Empecei a escribir cando era unha nena, como un xogo, despreocupadamente. Contos e teatro, só porque me apetecía. Un principio escribía en castelán, porque era a lingua empregada na escola. Mais tarde, coa introducción do galego no ensino primario, empecei a escribir na nosa lingua. Xa comezara a ler en galego o Día das Letras Galegas do ano 80. O primeiro que lembro é que foi cando me regalaron os meus primeiros libros en galego, varios cómics e contos. Dende aquela xa non deixei nunca a escritura na nosa lingua, aínda que pasei varios anos nos que prácticamente non fixo máis que anotar vivencias en diarios. Ata que, por fin, cando xa me dedicaba a interpretación, sobre todo de teatro, xurdiu a idea de adaptar un texto de Franz Kafka a teatro. Fíxeno, e foi unha especie de reencontro coa escritura. Así, sen máis, sen pensalo, sen termo proposto. A partir diso xa nunca deixei de escribir, male que paso por etapas de maior creatividade e de máis rapidez de escritura que a outras. De todos os xeitos son máis ben de pezas breves. Prefiro dedicarme a moitas historias diferentes que unha soa máis extensa. Divírteme máis, entre outras cousas, e nesas andamos.